Sobre este último ano, eu creo que sentou precedente para todas e para todos, non só na nosa vida social, senón en todos os ámbitos. Sigo notando que o colectivo dos nenos son uns dos máis afectados socialmente. Nesas idades deberían estar xogando con iguais todo o tempo. As relacións son diferentes, son máis a distancia, claro, como teñen que ser nas circunstancias nas que estamos vivindo. Dame a sensación de que a súa nenez, a súa infancia, non se enrola completamente como se desenrolou a nosa debido a todas estas circunstancias. Estáse perdendo moita relación social entre eles. Eles aprenden, eles máis que das asignaturas do cole, que sí, que tamén, eles teñen que aprender a ser socialmente persoas. Non se acercaba aos abuelos, mantiña distancias e todo eso. O que pasa é que a él costalle moito esa situación, porque ao ter discapacidade, pois entonces costalle máis a situación. Comprender, comprende, o que non comprende é que estar aislado, que teña que estar encerrado, que teña... Eso costalle moito. A xente con discapacidade levou máis difícil. Nenos con autismo e nenos con diversas discapacidades é moi complicado. Ti non podes encerrar un neno 24 horas nunha habitación porque non o soporta. Houve que adaptarse moito a él, non entendía por que non podía ir á casa dos tíos, por que non podía ir á casa das abuelas, porque había situacións que non as entendía moito. Sabía que había un bicho, pero por que ese bicho non se encerraba na casa? Matoume, retiroume da miña filla que está en Vigo, non podía vir a xunto de mí, nin eu poder ir a xunto dela. No meu caso, conforme pasaban os meses, eu seguía en Madrid, co estado de alarma non podía moverme, polo que sí que se me fixo un pouco duro, pero sí que é verdade que ao chegar xuño, precisamente gracias á política de teletraballo, puiden pasar uns cantos meses na casa e pasar máis tempo ca nunca coa miña familia. Se algo podemos sacar desta situación que sea positivo é o tempo que podemos dedicarlle, no meu caso, meus fillos. Traballando nunca tes o suficientemente tempo porque priman outras necesidades. Creo que nunca lle había pasado tanto tempo con eles, ni os había disfrutado tantísimo. Pero eso no canalizar de outra maneira. De feito, facía manualidades con eles, tiña máis conversación con eles, aprendín a facer cousas que antes non facía, sabes? A canalizar de outra maneira a miña situación. No caso, ser 5, con 2 ordenadores na casa, cando os 3 rapaces necesitaban, bueno, a pequena non, que estaba na guardería, pero os 2 maiores si necesitaban ordenador e nos necesitábamoslo tamén para traballar, xa non pola necesidade de medios soamente, senón porque era difícil. Foi un caos ao principio, costounos moitísimo adaptarnos a ese ritmo e a... De repente, bueno, eu máis o meu home seguíamos traballando, pero non había escolas, a nós que nos axudaban eran os avós, non podíamos deixarle aos avós, e, bueno, atopámonos con que de repente nada, tiñamos que cambiar totalmente a nosa forma de organizar as rapazas cando estábamos traballando. Eu creo que a xente que traballaba que o tiña que ser moi complicado, non? Porque non tens onde deixarlos, non ten cole, ti tens que traballar igual. Me imagino que a xente que teletraballa, eso ten que ser un agobio, porque tens que estar atendendo os fillos e máis o teletraballo. Eu me vira nesa situación, eu creo que sí que desbordaría, Eles demandanche atención e ti tens que facer o teu traballo que che impoña. Eu creo que é unha carga moi grande, un traballo moi... Ole, eu quitolle o sombreiro a esas mulleres, lo juro, porque ten que ser agobiante. Xa que me gustaría compartir máis tempo coa miña nai, cos meus irmáns, poder quedar un día, sentir esa cercanía, xantar, ter algunha reunión. Vémonos menos, eu tiño unha irmán, por exemplo, que non está no meu concello, unha irmán non, os dous meus irmáns, e claro, non podemos xuntarnos na Navidades a cenar. Cambiache moito, non podes ter as festas familiares que tiñas antes, os cumpleanos, celebracións que facías coa familia, cos amigos igual tamén, cos veciños tamén, pois facíamos xuntanzas, comidas, e iso tampouco podes facer agora. Ver cos compañeros de traballo se estableceron nexos máis fuertes,
porque estuvamos sometidos a moito estrés e, bueno, uneunos de forma distinta. E despois, a nivel de amigos, pois, vivan as redes sociales e a tecnología que é o que nos sigue mantendo unidos, porque ao final é o que vas deixando máis de lado porque por temor, por precaución, por non... Cortoume a gimnasia, cortoume todo e quedei moi destrozada, a verdad. Tuve unha primeira cuarentena, paseino moi mal. Eu nos ratos libres pois iba a actividades ou despois de traballar, agora tampouco podo facer. Iba a camiñar coas amigas, coas veciñas, tampouco podo facer. E, bueno, pois, por así decir, vas do traballo para a casa, da casa para o traballo. Estás aí nunha monotonía que queiras que non, sí que che afecta. No noso concello se nos dou a opción de ter escola de verán, que noutros xa non houbo, ou ter uns espacios de ocio para os maiores. Sair unhas certas horas do mundo nenos e do mundo familiar e ter un pequeno espacio para nós e a eles veulles, evidentemente, de maravillos. Escoitar a natureza, dar un paseo por aquí, descubres que tamén é importante. E nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Emocionalmente a sociedade, pois, sí, está máis sensible, máis irritada, máis... sí que se lle nota un cambio. A muller, pois, tamén sofre máis estas consecuencias porque en situacións de crisis sempre as que teñen os traballos máis vulnerables son as que sofren máis as consecuencias nestas crisis e nestas pandemias, estas cousas así. O paro femenino aumenta máis e, claro, normalmente, pois, afétalle máis á muller. Ademais, isto é unha fame, unha pena, porque ves tristezas que tamén che corta moito, xente que non pode traballar e ganar para os filliños, para darlle o seu cariño e as súas cousas como se lle estaba dando, é un golpe moi grande para atrás. Para min, para todo, A ver, eu creo que a nivel de sociedade demostrou as dúas caras, non? Por un lado demostrounos o millor dela, toda a capacidade, que todo o que se mobilizou, todo o altruismo, dimos o millor de nós. Tamén nos está mostrando o peor dela, a xente que non cumpre as medidas, a soidade dos nosos maiores, a situación que estiveron vivindo. Xente moi soa, dame a sensación. Sí, no caso das mulleres, aínda máis. Hasta se decae moito. Hasta se decae. Porque é moito tempo sin poder salir, nin poder falar, nin poder ter esa confianza con compañerismo que había, non sabes? Claro, a muller é que volve ao final a estar cuidando dos maiores, cuidando dos fillos, por todo isto. Porque ao final as residencias, bueno, todo o que había, que estaba montado, guarderías, de repente todo se foi. É unha situación que genera medo. É un estrés, medo a situación económica, medo ao virus, medo a que lle pase algo a que ti queres, medo a que esta situación poida empeorar. Entonces creo que estamos todos agotados. Necesitamos ver a luz xa ao final do túnel, esperemos que sea pronto. A saúde mental veuse deteriorada, moita ansiedade, moito baixón, moita depresión, cousas que antes estaban aí latentes, o mellor, que é moi difícil de tratar ou de mellorar na situación na que nos atopamos. Mira, eu teño a miña madriña que ten Alzheimer. Que tiña un Alzheimer avanzado, entonces iba ao centro de día, claro, ese centro de día cerrou. Desde que cerrou, non sabe onde está, non sabe onde se encontra, non fala máis que quer ir ao centro, por eso che dixo que a xente maior si lle afectou, outro dou un mogollón para atrás, un mogollón. Si ti non lle descoloca a rutina, eles perden a noción do tempo logo, por decirlo de alguma maneira. Están xerando isto na sociedade. As que se encargan das súas casas xa normalmente xa teñen traballo nas súas casas e agora, tendo a todos dentro das casas, teñen que ter máis traballo. Entonces, claro, están agobiadas e agora non poden salir a ningún sitio, están metidos nas casas e discuten maridos con mulleres. Entonces, claro,
estás aí como agobiada. Desigualdade doméstica que seguro que están a sufrir moitas mulleres, primeiro coa conciliación da vida familiar e da vida laboral e agora coa situación de teletraballo. Supera moito a algunhas mulleres, dado que non poden chegar a levar todo o cargo da casa. Por exemplo, compaxinar os traballos da casa co seu traballo, cos seus fillos. Moitos dos casos non teñen axuda suficiente e vense desbordadas. Ser educadoras, que ser limpiadoras, que ao mellor en situacións normales xa tiñamos axuda. Eu sentín que retrocedíamos máis. Eran máis tarefas que tiñamos que ter mentalmente, das cales tiñamos a carga mental. Tiñamos que ser mulleres multitarefa, que estar en todo.